Ola, compañeros, acordadesvos deste coche? Moitos de vós me preguntastes que como lavo os motores. Pois enséñovos. Eu lavos con lixía viva. Con lixía viva, dixo o Pedriño. Pois este coche ahora veu pa aquí. Jodido, claro. Con lixía viva non se poden lavar os motores, home. Entroulle a lixía, pois claro, nos canímones e nos canicáncamos, co que xa vos expliquei noutro vídeo. Xa os cambiamos, o coche agora está de maravilla, pero vide por aquí, xa veredes. Deixamo a linterna, que non se ve un carallo aquí, é pouca luz. Mirade, por aquí polo furadiño. Vedes? Claro, a lixía o que ten. Papollo, aluminio, todo agora. Isto agora hai que cambialo. Non vos fiades dos mecánicos trapalleiros, que non saben facer as cousas. Así que nada, vamos a cambiar isto, amañar un pouquinho e darlle ao cliente que está esperando por el como polas ánimas. E xa sabedes, se queredes unha cita boa de tallar, chamadesme e vides por aquí, como a este coche. Total, vou vos cobrar 3.500 euros por unha revisión como esta. E nada máis. Un saludo, compañeiros.